Chula, Loli? Preciosa. Cada vez vámonos superando, Bueno. Si a primeira era bonita, esta non lle Eu pensei que falta. xa había dado a volta a todo Galicia e que non me quedaban recunchos, pero con isto do Reels, estas novos modos que hai de facer, pois mira ti por onde volvo eu as campanillas, que, fíjate que chulada, pero por aí, que claro, de Brán é moi fácil pinchar de un lado a outro do río e podes coller a fervenza incluso con esa popa que de Brán queda remansada e claro, Perdona, pero ten dúas. é que ves as dúas, pero espera, é que hai un pouquinho máis para arriba desa, cruzando o río e arriba, donde dá a volta, donde cae auga, de Brán é fácil, de inverno tendrías que ir dando a volta por aí. Hai outra cascada espectacular e hai unha central eléctrica dará de principios do ano 1900, seguramente a que electrificou Cuntis. Bueno, estamos en Cuntis, Vale. Cuntis é fervenza das campanillas, que logo Adiantouse, porque iba a preguntar onde estábamos. é como chegamos. Ai, pillácheme. De onde deches volta é xusto donde se aparca ou se entra, claro, andando, a Castrolandín. Sí. E aí xusto, miraches ao outro lado da carretera, hai un carreiriño e despois solamente é música de orella, e donde veña todo máis grande, xa te leva, ou hai un carreiro que vai á parte alta, ou hai un carreiro que baixa, hai uns muiños e tal, as campanillas. Chulo, Moi bonito, moi bonito. A cámara está lá na casa de Dios, esperemos que co micrófono, porque aínda queda unha distancia considerable, A verdad nos que, guíe. pero vale a pena. Vámonos, venga! ¡Hala! ¡Hala! A siguiente fervenza. ¡Hala! Por onde viñamos? Por aquí arriba ou por aí abaixo? Aí, aí o Por señor esta. tira Pero aquí. bueno, si vamos por esta tamén podemos probar. Vale.